Empeoran os datos do coronavirus en toda a nosa contorna. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés suma 29 novos contaxios nun só día. A día doxe rexistra 433 casos activos. As cifras tamén empeoran na área de Santiago e o Barbanza. O Sergas informa hoxe de 435 casos activos, 11 máis que no día anterior. Que tal, saúdos? En menos dun minuto imos cos últimos datos da pandemia. Antes, titulares. O alcalde de Caldas e o líder do PSDG cargan contra a lei termal elaborada pola Xunta. Juan Manuel Rei di que o texto prioriza demasiado os actores privados fronte aos públicos. 11 hostaleiros optarán a facerse coa explotación do quiosco bar da praia de Compostela en Vilagarcía. Para a tempada de verán, a concesión do negocio é por 4 meses cun prezo total de 1.600 euros. Pontevedra xa pensa nas festas do verán. O comezo da programación adiántase o mes de xuño para desenvolver máis actividades que o ano pasado. Pontevedra xa ten programado máis do 96% do orzamento de 12,5 millóns de euros dos fondos EDUSI. Desa contía, o 60% xa está comprometida ou axudicada. Pois antes de nada, os últimos datos do coronavirus. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés suma 29 novos contaxios nun só día. A día de hoxe rexistra 433 casos activos, 7 máis que onte. Non varía o número de pacientes hospitalizados. Segundo o Servizo Galego de Saúde, hai 29 persoas ingresadas nos 3 hospitais da área sanitaria. 13 deles están en planta no Hospital Montecelo. Na UCI deste mesmo centro continúan 9 personas ingresadas. O resto de contaxiados recupéranse nos seus domicilios. Dende o inicio da pandemia superaron a COVID-19 13.458 persoas nesta área sanitaria, 22 nas últimas 24 horas. A nota negativa a dos falecidos. Dende o inicio do plan de continxencia morreron 175 persoas que deran positivo en coronavirus. Os casos tamén soben na área sanitaria de Santiago e o Barbanza. O Sergas informa hoxe de 435 casos activos, 11 máis que no día anterior. Trátase dunha cifra que confirma a tendencia á alza que comezou o pasado 1 de maio. Tamén medra o número de persoas hospitalizadas, de 23 a 25 pacientes, 4 deles en cuidados intensivos. En canto á taxa de positividade, rolda o 2%. Por concellos, Rianxo, Ribeira, a Pobreboiro disparan os casos na comarca Barbanza. Entre tanto, o proceso de vacinación continúa o seu ritmo en todas as áreas sanitarias. Hoxe o secretario xeral dos socialistas galegos demandoulle á Xunta a creación de máis puntos de vacinación para descentralizar a campaña. Gonzalo Caballero entende que a creación de puntos de vacinación masivos foi útil, pero engade agora toca ir preparando a seguinte fase. Hai que fortalecer o sistema sanitario e hai que empezar a traballar xa que en Galicia existan moitos máis puntos de vacinación que non teñen que estar necesariamente concentrados, porque a vacina ven para quedarse, haberá que seguir vacinando durante moito tempo e, polo tanto, é importante empezar a programar como vacinar aos galegos e as galegas en aqueles lugares que estén máis próximos aos seus domicilios. Para unha primeira fase de vacinación, o sistema de concentrar a todos os galegos en poucos puntos de vacinación foi unha resposta inmediata, pero hai que empezar a prever, a contratar persoal, a traballar para fortalecer a atención primaria e a permitir que se poida vacinar en moitos máis puntos para que non existan momentos de saturación e de certos colapsos e para conseguir que a vacinación que ven para quedarse non se faga a costa de sacar o persoal dos centros de saúdes para poñela a vacinar. E a Asociación Sociosanitaria Enfermidades Inflamatorias Intestinais e Ostomizados de Pontevedra anima a todos os veciños a vacinarse contra a COVID. O colectivo lanzou un vídeo para pedir á xente que se vacine, sobre todo os pacientes de enfermidades infecciosas intestinais. E nós este ano, como non podemos facer actividades constantes, porque aínda, pues, al ser crónicos temos medo a estar en grandes sitios e poder contagiarnos por la medicación que tomamos. Entón, falando, tivemos a idea de fomentar a vacunación, porque atopamos o que decía ti, ¿no? Anteriormente, o tema de que moita xente busca e atopa información errónea e nos chegan cosas como, ides a reíros un pouco, porque cosas como Pfizer, que é a vacuna galega, porque le sonaba galego. E ante noticias confusas, ante esa gran nebulosa que a veces de bulos e de informes contradictorios que rondan por todas partes, é bo
que asociacións do prestixio de ASEI pois axude que colaboren con este tipo de iniciativas, este tipo de vídeos onde salen ou saímos algunhas persoas transmitindo a necesidade de vacinarse. Na peza participan persoas coñecidas da sociedade pontevedresa que nos animan a vacinarnos. Son persoeiros do mundo da sanidade, da política, do deporte, da hostalería ou do asociacionismo pontevedrés. Co vídeo, o colectivo busca afastar as informacións confusas ou as novas que lanzan mensaxes negativas sobre a vacinación. Un dos participantes é o xefe da Unidade de Enfermidades Intestinais Infecciosas do CHOP, Daniel Carpio, que asegura que a vacinación para os pacientes con estas patoloxías é completamente segura e necesaria. A Confraría da Illa de Arousa terá que readmitir como socios a 2 mariñeiros expulsados no 2017. A Xustiza dalles agora a razón ao considerar que se cometeu unha irregularidade no proceso de expulsión. Reclaman 120.000 euros en concepto de indemnización e que se deixen sen efecto os resultados das eleccións do 2018 e se nomee unha xunta xestora no opósito. Din que se produciron vicios no censo electoral porque eles non puideron participar na votación. 5 anos despois de ser expulsados, a Confraría da Illa de Arousa terá que readmitir a estes 2 mariñeiros, un deles durante anos patrón maior do opósito insular. A Xustiza dalles agora razón ao detectarse irregularidades na resolución pola que foron expulsados, logo de que compatibilizaran a súa actividade ali con outras noutros pósitos. El expediente a nivel administrativo no siguió en ningún momento los cauces que el procedimiento administrativo establece para poder iniciar, tramitar y resolver un expediente sancionador. Por lo tanto, ya desde el primer minuto, ese expediente es nulo. Os mariñeiros reclaman agora 120.000 euros en concepto de indemnización. Sin ser una estimación en firme, porque aún nos faltan algunos datos, que podría hacer variar al alza o a la baja pues, algunas cantidades, podría rondar los 120.000 euros que se le van a reclamar desde por ingresos dejados de percibir por los dos, daños y perjuicios y otras cuestiones, desde el 2017 a la fecha de hoy, que estamos a 2021. Tamén reclaman deixarse en efecto os resultados das eleccións do 2018, que se nomee unha xunta xestora no opósito e que se revisen os acordos tomados dende aquela. Se presentou un recurso de revisión extraordinario para poder impugnar acuerdos tomados por la Xunta Xeral en relación a los planes de explotación del 2018, 19, 20, 21, 22 y 23, que ya están en vigor, y los planes de explotación de rañeiros de Arousa, porque la Cofradía de Illa de Arousa está integrada en rañeiros y a estas personas no se le dio opción a participar, a votar. Os afectados aseguran ademais que hai máis compañeiros que se atopan nesa mesma situación. Máis asuntos, tarefas de mantemento na ponte da Illa de Arousa. A infraestructura vaise someter a un fondo lavado de cara, en especial nas sendas peonís e de ciclistas. O Concello estuda ademais a posibilidade de solicitarlle á Xunta o repintado das marxes para mellorar a súa estética de cara ao verán. Con case 2 km de longitude, a ponte da illa ponse a punto. A infraestructura será obxecto dunha fonda limpeza nas franxas de sendas peonís e ciclistas de ambas marxes. Os traballos van a consistir na limpeza de todo o que son as marxes da ponte. É dicir, pódese observar que entre a plataforma e o carril por onde poden circular tanto os peóns como as bicis, pois hai unha serie de maleza que desde logo, bueno, pois que se observa que é unha necesidade que me comentaba o alcalde que o ano pasado por cuestións da pandemia, pois esos traballos non se executaron, polo tanto, pois son máis necesarios que nunca. Esta mañá, coincidindo co inicio dos traballos de mantemento, visitaron a infraestructura o delegado da Xunta en Pontevedra e o alcalde insular, unha actuación que o propio rexedor lle trasladou a Luís López a semana pasada e que obtivo unha rápida resposta. Yo trasladamos xusto a semana pasada, agradecemos a celeridade da resposta, evidentemente, son as obras que se estaban vindo facendo todos os anos, sobre máis ou menos antes da época estival, como ben comenta o delegado, pero hai un déficit do ano pasado, entonces se acumulou demasiada suciedade nas marxes da plataforma, o cual se facía
moi urxente facer esta labor de limpeza, non? Mais alá deste lavado de cara, o Concello estuda outras posibles melloras para esta emblemática infraestructura de titularidade autonómica, e entre elas contempla o repintado das sendas peonís e ciclistas. Pódese considerar, non? Dentro das cousas que hai que falar co delegado, pois, entre as cousas, pois, esas sería unha delas, por exemplo. Sí. Unha decisión que se tomará en futuras reunións entre a Administración local e galega. E víamolo en titulares, o alcalde de Caldas carga contra a lei termal elaborada pola Xunta. Juan Manuel Rei di que o texto prioriza demasiado os actores privados fronte aos públicos. Esta mañá estivo no municipio o líder dos socialistas galegos, que sobre este asunto demandoulle ao goberno de Feijóo un plan que permita que o sector xere máis emprego. A nova lei termal elaborada pola Xunta non gusta ao Concello de Caldas. O alcalde cree que favorece demasiado privado fronte ao público. Nós entendemos que se prioriza moito os factores privados, non? Nos gustaríanos que esta legislación se asemellase moito máis a outras que hai aprobadas ao longo do Estado, pois Castilla-La Mancha ou Extremadura, onde se contempla moi prioritariamente o público. Isto é así, nós estamos por defender o de todos e non o só o de algúns, e iso é o que quixéramos que se reflejara pois nesta lei. O alcalde di estar ocupado e preocupado neste asunto. Cree que a Xunta debería defendelo de todos e non só duns poucos. A agua termal é de todos e, polo tanto, en ben público, onde se debe primar que a titularidade sexa pública. Obviamente non cabe ninguna dúbida que hai intereses creados con anterioridade que tamén habrá que respetar, pero insisto moito na necesidade de que este sea un ben público que ademais coincide co que vimos defendendo toda a vida. O alcalde abordou este asunto esta mañá nunha reunión co líder dos socialistas galegos. Gonzalo Caballero reclamou á Xunta que desenvolva un plan termal que poña en valor esta cuestión e que axude a fomentar o emprego. Cando vemos que o sector do turismo estivo tan afectado pola pandemia e temos que pensar na reconstrucción da economía e do sector turístico despois da pandemia, sabemos que hai que apostar polo desenvolvemento do termalismo, que é unha potencialidade de Galicia. E a hora de falar do termalismo do futuro en Galicia, Caldas ten un papel fundamental e a Xunta de Galicia ten que apostar por un plan termal que permita desenvolver o termalismo en Caldas. O secretario xeral do PSDG tamén tratou co alcalde a situación de varias infraestructuras que precisan de melloras, entre elas o polígono industrial e varias estradas da localidade. Máis cousas, comezan as obras de construción da cuberta do patio da Escola Unitaria de Aralde, en Vilagarcía. Trátase dunha actuación demandada dende hai tempo pola comunidade escolar e que o Executivo local se comprometeu a executar ante a falta de apoio da Consellería de Educación. Os traballos consistirán en instalar unha cuberta a modo de soportal na zona do patio dianteiro, onde os nenos poidan xogar e airearse tamén nos días de choiva sen quedar expostos ás inclemencias do tempo. O Concello inviste nesta actuación máis de 22.000 euros de fondos propios para financiar esta obra. O goberno local buscou o financiamento necesario a través dunha modificación de crédito aprobada en pleno. Seguimos en Vilagarcía. 11 hostaleiros optarán a facerse coa explotación do quiosco bar da Praia da Compostela para esta tempada de verán. A concesión do negocio é por 4 meses, entre o 1 de xuño e o 30 de setembro. O prezo total é de 1.600 euros, o que é o mesmo 400 ao mes. A adxudicación realizarase tan pronto os técnicos municipais supervisen todas as propostas. Nas condicións especificadas nos pregos establecese que o quiosco bar debe funcionar a diario cun horario mínimo e continuado de 10 da mañá ata as 9 da noite. Este horario pode ser ampliado nas propostas dos interesados, ou igual que o canon. En todo caso, lembran dende o Concello de Vilagarcía, o funcionamento do quiosco bar queda supeditado aos horarios e capacidades establecidas en cada momento pola normativa COVID, debendo cumprir tamén coas normas sanitarias correspondentes. A explotación do negocio poderá ampliarse no caso de que se solicite e conte co visto bo de Rabella. A concesión, ademais, poderá prorrogarse ata un máximo de 4 tempadas de verán. Galicia prepárase para a inauguración oficial de Fitur. Unha delegación desta casa de Canal Rías Baixas estará presente como cada ano para informar de todo o que ali aconteza relacionado coas nosas comarcas. A feira virá marcada este ano por estritas medidas sanitarias. Os Reis de España inaugurarán mañá oficialmente a Feira Internacional de Turismo que chega este ano a súa 41ª edición. Esta será a primeira feira presencial do circuito internacional de grandes eventos na industria do turismo, baixo o lema Especial Repercusión Turismo.
Esa é precisamente unha das súas premisas, a reactivación dun sector que non está a pasar polos seus mellores momentos. Na edición deste ano participarán 55 países, entre os que se inclúen 5.500 entidades. Nelas participará a comunidade galega e unha ampla representación das Rías Baixas. Farase especial fincapé na seguridade cun estrito protocolo con controis de capacidade, distancia de seguridade e incorporación das últimas tecnoloxías para a seguridade sanitaria, incluindo un novidoso sistema de renovación do aire nos pabillóns. A cita prolongarase de mércores a venres para profesionais do sector e de venres a domingo para o público xeral. Pontevedra xa pensa nas festas do verán. Este ano van arrancar no mes de xuño para poder organizar máis actividades. Falamos deste asunto de contado logo da publicidade aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día aquí en Canal Rías Baixas. Pontevedra xa pensa nas festas do verán. O Concello está a programar as actividades partindo do escenario máis desfavorable, aplicando as mesmas restriccións de capacidade que o ano pasado. Iso sí, non desbotan facer cambios se a situación mellora. Ademais, o Goberno local adiantará o comezo da programación o mes de xuño para desenvolver máis actividades que o ano pasado. Pontevedra tampouco renunciará este ano ás festas de verán. O Concello xa traballa na programación para esta época partindo da fórmula do ano pasado, cando se celebraron máis de 300 actividades sen sobresaltos a pesares da pandemia. Nós estamos traballando coa hipótese máis desfavorable. Visto como vai a situación epidemiolóxica neste momento, estamos traballando coa hipótese de poder celebrar actividades cos mesmos aforos e coas mesmas condicións que se celebraron o verán pasado. Para compensar as limitacións de público, o Goberno local ten previsto iniciar antes a programación. Así, moitas propostas desenvolveránse xa en xuño, un mes antes do habitual. Ademais, volverán a apostar polo sector cultural galego. Con eso tamén estamos inyectando recursos nun sector económico fundamental que é o sector cultural. Porque vai haber cine, vai haber teatro, vai haber música, vai haber danza, vai haber moitísimas actividades, todo o que ten que ver con ese sector, pero logo tamén ten un retorno económico importante en outros sectores da economía local, como pode ser o comercio, a hostelería. O igual que o ano pasado, as actividades serán descentralizadas. Os escenarios da Praza de España, Alameda e Ferrería sumaránse outros como as pistas de Campolongo, a Parda ou os Gafos. En canto ás atraccións, polo de momento terán que agardar. A día de hoxe, tal como está a normativa, non se pode facer, porque significa ter un perímetro totalmente pechado, con acceso absolutamente controlado do público a ese perímetro, cunhas limitacións de aforo aproximadamente do 25% por cada unha delas, e aforo completo. Silva tamén foi prudente sobre a edición deste ano da Feira Franca. A edil explicou que aínda é cedo para avanzar que sucederá, xa que as condicións epidemiolóxicas do mes de setembro poden ser moi diferentes ás actuais. Seguimos en Pontevedra. Desestimada a denuncia dunha funcionaria do Concello por acoso laboral. Segundo explicou a voceira do Goberno Municipal, a sentenza é firme e contra ela non cabe recurso. Non se acredita por ningún medio que haxa ou que se producise no Concello de Pontevedra ningún suposto de acoso laboral e a sentencia é clara e concluinte a este respeito. E por outra banda, tamén se di que esta demanda ou este procedemento de responsabilidade patrimonial pois non é o instrumento máis axeitado para constatar ou declarar a existencia deste acoso laboral. A educadora social demandante reclamaba 28.000 euros alegando que sufriu acoso laboral no traballo por un presunto baileirado de tarefas e polo inicio dunha campaña de desprestixio contra ela. Durante o xuízo prestaron declaración a concelleira de persoal Carme Fouces e o anterior responsable da área Vicente Lejísima. Anabel Gulías deu conta desta sentenza tras a reunión da Xunta de Goberno local celebrada esta mañá. Na conferencia de prensa posterior, a voceira do Executivo Municipal tamén informou das propostas de sanción impostas a semana pasada por incumprimentos das medidas COVID. A Policía Local verbuxo 15 sancións, todas elas entre o venres 14 e o luns 17 festivo. Delas, 9 foron por reunións entre non conviventes, 3 por desobediencia á autoridade e outras 3 por non levar posta a máscara. Gulías destacou que non houbo ningún local hostaleiro denunciado e que non se produciron botellóns na cidade.
E o Pleno de Pontevedra votará o vindeiro luns a creación dunha comisión de investigación sobre as contratacións do goberno local. Farao partindo dunha moción do Partido Popular que leva meses denunciando presuntas irregularidades. Segundo explicou esta mañá a tenente de alcalde Carme da Silva, a proposta non contará co apoio dos grupos de goberno, co BNG e co PSDG. Pois vai esa moción do PP a pleno, na que desde logo desde o goberno municipal estamos encantados de que esa moción vaya a pleno, porque, lóxicamente, vaise ver novamente a careta ao Partido Popular que, cando acusa de contratacións ilegais, é falso, que cando acusa de ilegalidades a Casa do Alcalde é falso, que cando acusa de pelotazos inmobiliarios en Santa Clara é falso, e pode seguir investigando todo o que queira. Pontevedra presume da xestión dos fondos europeos. O Concello explicou esta mañá que xa teñen programado máis do 96% do orzamento de 12,5 millóns de euros que inclúe a Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integrado, o SEDUSI. Desta contía, o 60% xa está comprometido ou axudicado, mentres que a restante está pendente do visto bo de Madrid. Unha xestión que o Goberno agarda sirva como aval para captar máis fondos europeos. O 96% dos fondos da Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integrado de Pontevedra xa teñen destino adxudicado. O orzamento total do programa Mais Modelo Urbano ten un investimento global de 12,5 millóns de euros, cofinanciados 80% a través do FEDER. Dentro de a nosa proposta Mais Modelo Pontevedra incluíamos 20 liñas de actuación, a parte da comunicación, con diferentes temáticas, entre as que teñen especial relevancia, todo o que ten que ver co transporte a demanda, a rehabilitación do mercado tamén foi unha obra de fondos FEDER, o soterramento de Gafos está dentro da estrategia, polo tanto, grandes desafíos. Dos 12 millóns programados, o 60% xa está comprometido ou adxudicado. Ademais, hai algo máis de 5 millóns de euros xustificados que deberá reintegrar o Ministerio de Mobilidade, Transporte e Axenda Urbana. Obviamente, quedan proxectos grandes que desenvolver, proxectos grandes que empezar a meter xa no proceso administrativo do Concello, pero facemos un balance moi positivo. Outras actuacións están pendentes de recibir o visto bo de Madrid para iniciar o proceso de contratación. Estas cifras, aínda que obviamente falta aí un camiño por percorrer, nos sitúan como unha das estrategias máis avanzadas en Galiza e tamén dentro do Estado. Dende o Concello agardan que esta xestión favoreza a Pontevedra a hora de captar máis fondos europeos, tanto no Fondo de Recuperación Next Generation como no novo período de fondos comunitarios 2021-2027. Xa está en TikTok o segundo vídeo do programa A Memoria das Mulleres do Concello de Pontevedra. Onte, co gallo do Día das Letras Galegas, a tiktoker Leti da Taberna publicou un vídeo en defensa da lingua galega ironizando sobre os tópicos e excusas para rexitar o uso da nosa lingua. Aproveita ademais a historia da escritora María Victoria Moreno, extremella de nacemento, que desenvolveu unha ampla obra en galego e a que se dedicou o 17 de maio do 2018. Trátase do segundo vídeo dunha serie de 8 que promove o Concello Pontevedrés. No, yo el gallego... ¿Qué? Temos a sorte de ter unha lingua propia e non a usamos. Pero se cantas máis linguas aí vamos mellor. Home, tamén que teña que vir alguén de fora a defender o noso... Exemplo, María Victoria Moreno. Esta muller veu desde Cáceres ata Pontevedra e non só defendeu o galego, senón que o ensinou e o escribiu ata o punto que lle dedicaron o Día das Letras Galegas no ano 2018, en unha época na que estaba prohibido, que agora ninguén nolo priva. Así que por que non aproveitámolo o tirón do día de hoxe e xa falamos pa sempre? E non me digades que é porque non sabedes. Porque os trens de TikTok ca cancionciña en inglés, esa de pé a pa. E un apuntamento deportivo, Pontevedra prepárase para unha nova cita co piragüismo. A cidade acollerá esta fin de semana as probas da Copa de España de Sprint nas distancias de 200 e 500 metros. Será os días 22 e 23 deste mes no complexo deportivo David Cal de Verducido e atraerá ata Pontevedra a máis de 700 padexeiros de 80 clubs de toda España. O deporte ten esa dimensión tamén de actividade económica, de reactivación económica, e nestes tempos tan difíciles para todo o mundo
tan difíciles para os empresarios e para a hostelería, para a hotelería, para todo o mundo, poder falar de centos de persoas que veñen a Pontevedra durante 2, 3, 4, 5 días a facer deporte, pois é tamén unha boa noticia desde o punto de vista económico. Rematamos, señores, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí, adeus.